Hoxe quero falarvos da compañía familiar galega, que é un tema que, desde que o coñezo, chamou sempre moi poderosamente a miña atención, porque me fixo entender unha realidade que eu levaba observando durante moito tempo. Eu sempre me dei conta de que a un certo nivel en Galicia pode falarse de que existen dúas maneiras de entender a familia. Bueno, fago unha paréntese. Existen centos de maneiras de entender a familia, pero eu refírome respecto a estas cuestións das que eu estou falando. Estas dúas maneiras de entender a familia son, por unha parte, a familia entendida como unha unidade afectiva, na cal se considera natural que cando as persoas chegan a unha determinada idade se independizan económicamente da familia de orixe e forman unha nova familia distinta da anterior. Paralelamente a esta, existe a concepción da familia non só como unha unidade afectiva, que tamén, senón, ademais, como unha unidade económica e productiva na cal se sobreentende o compromiso de todos os membros por contribuir a esa economía familiar. Eu creo que a compañía familiar galega nos axuda a entender esta visión da familia que existe moito en Galicia, tamén noutros lugares, non é exclusiva do noso país, e nos dá moita luz de como se orixina todo isto. A compañía familiar galega é unha comunidade formada por persoas unidas por vínculos de parentesco que viven baixo o mesmo teito, comen o que se chama a mesma mesa e mantel e poñen en común todos os seus bens, que tipicamente son leiras e apeiros de labranza, para que todo o que se obteña da explotación dos mesmos, sexan ganancias ou sexan perdas, sexa para todos eses membros da compañía, a partes iguais. Isto é algo que chama poderosamente a atención. Cando unha compañía familiar se disolve e se retornan os bens ás persoas que os aportaron, o reparto do que queda faise sempre igualitario, en igualdade estrictamente aritmética. Non por contribuir con algún ben se entende que se debe participar en maior medida dese reparto. E isto ten moito sentido se se coñecen os obxectivos da compañía familiar galega. É dicir, esta compañía permite, por unha parte, garantir a subsistencia económica, garantir unhas determinadas cotas de productividade, pero, ademais, o que permite é crear dunha maneira moi natural un sistema de pensións. Tipicamente, cando algunha das persoas maiores se pon enferma, as persoas que forman parte da compañía familiar galega, moi habitualmente os seus descendentes, continúan traballando e continúan contribuindo a esa economía, de tal maneira que non se detén a actividade económica, ademais de que hai un certo compromiso de prestar eses coidados e atencións que son necesarias. A compañía familiar constitúese de forma tácita habitualmente, é dicir, que non se fai a través de ningún contrato escrito, nin se deixa plasmada por escrito de ningún xeito, senón que se dá por feito que está constituída
cando se dan as condicións das que falábamos antes, de que esas persoas viven baixo o mesmo teito, comen a mesma mesa de mantel e poñen en común aquelo que teñen para explotalo. Un dos casos típicos de constitución da compañía familiar galega é cando un dos fillos ou fillas casa para casa, é dicir, que o novo matrimonio que se forma pasa a convivir cos pais de un dos membros do matrimonio. De xeito que aí é un dos momentos nos que inmediatamente, a maneira tradicional, se dá por constituída a compañía familiar. Normalmente, a compañía familiar está vencellada a actividade agrícola, é dicir, que está moi ligada a que a explotación económica que se fai é de tipo agrícola ou gandeiro. Pero tamén se entende que se admitían na compañía familiar a persoas que contribuían cun oficio rural, como pode ser o caso dun carpinteiro, dun ferreiro, dunha costureira ou dunha tecedora. Durante a vixencia da compañía familiar, esta encárgase de costear todo o que son os gastos derivados da alimentación e da vestimenta e tamén todos os gastos derivados da propia compañía familiar, que poden ser, pois, en algúns casos, impostos ou algún tipo de multa, por exemplo. Pero que non costea a compañía familiar son débedas que se contraeran con anterioridade a formar parte da mesma, ou multas de calquera tipo ou sancións por que algún dos membros cometa algún tipo de delito, nin tampouco costea, isto é algo que a min me chamou moitísimo a atención, os gastos da última enfermedade dun dos membros que termine en morte. Para a disolución da compañía familiar podería parecer que se producise ao mellor coa morte dun dos seus membros ou coa renuncia de algún dos membros, pero isto non é así. En realidade, para que se disolva a compañía familiar é necesario ou ben que morran ou que renuncien o que se decía en número bastante, é dicir, que prácticamente só quede unha persoa e que entón de por sí xa se disolva a compañía familiar de xeito o máis natural posible, ou porque unha das persoas que forma parte pide a liquidación da mesma e o reparto do seu haber. Antes falábamos de que a compañía familiar ten dous obxectivos principais, un deles é acadar a subsistencia económica e outro garantir un sistema de pensións, pero eu personalmente penso tamén que a compañía familiar estaba dirixida a conseguir preservar a casa familiar, entendendo esta no sentido máis amplo, é dicir, que preservar a casa familiar ven significando preservar a propia linaxe, é dicir, que haxa unha continuidade da linaxe. Moitas veces a compañía familiar está vencellada a figura do mellorado ou mellorada na herdanza, porque ese fillo ou filla que quedan na casa e que forman parte da mesma, moitas veces son mellorados na herdanza e moitas veces reciben en legado, precisamente, esa casa familiar. A compañía familiar galega remóntase a tempos moi antigos, aos tempos dos propios celtas, e chegou aos nosos días
grazas a que se foi transmitindo de xeración en xeración, sen que houvese ningún órgano legislador ata o século XIX que intervise neste tema. Entón, é moi meritorio esa capacidade de adaptación e de persistencia no tempo, o cal quere decir que é unha fórmula que se veu adaptando moi ben á realidade social galega. E, de feito, a día de hoxe hai moitos xuristas que consideran que é unha figura sen ningún interese, que debe desaparecer, pero tamén hai moitos outros que consideran que se lle debería dar plena vixencia. E para darlle plena vixencia, pois hai quen fai determinadas formulacións que son interesantes, como introducir na legislación que pasa no caso de que haxa separacións, divorcios ou nulidade, e introducir, por exemplo, que poida existir compañía familiar que, sen que se viva baixo o mesmo teito, porque é unha fórmula que cada vez ten máis sentido, ou ampliar a compañía familiar a diferentes tipos de actividades económicas que tamén teñan sentido, por exemplo, no eido urbano, atribuíndolles un réxime fiscal determinado. A familiar galega forma parte do dereito civil de Galicia. O dereito civil de Galicia é un dereito consuetudinario, é dicir, que se trata dun dereito que nace e se desenvolve co costume e coa tradición a partir do sentir da maneira de facer da sociedade. Frente a isto, no século XIX, no ano 1804, apróbase o Código Civil francés, o que se veu chamando Código Napoleónico, porque se fixo baixo o regime napoleónico, e este código nace desde unha perspectiva totalmente contraria, é dicir, neste código enténdese a lei como unha unidade máxima, suprema, a que hai que atender por encima de todo. Polo tanto, afástase moito desta visión de construir a lei socialmente. Seguindo o exemplo francés, moitas nacións quixeron implantar o seu propio Código Civil, entre elas España, e así foi como no ano 1889 se aprobou en España o Código Civil que nacía baixo este tipo de plantexamentos, ¿no? De ver a lei como algo un tanto supremo ao que hai que responder. Este Código Civil non incluíu nada do dereito civil de Galicia, polo cal, a partir de aí, se creou un vacío e unha incerteza social. É verdade que se intentara facer a partir dun sistema de apéndices, pero finalmente só foi introducido o apéndice do dereito foral de Aragón. Máis tarde, decidiuse cambiar o sistema de apéndices polo sistema de compilacións e por iso no ano 1963 se aproba a compilación do dereito civil de Galicia que si inclúe a compañía familiar galega porque sempre se considerou unha entidade de extrema importancia en Galicia, pero no seu conxunto
pode considerarse que esta compilación era moi incompleta, bastante confusa, polo que na práctica non tivo a implantación que sería esperable. Xa no ano 1987, o Parlamento de Galicia aproba a Lei do Dereito Civil de Galicia, pero apenas se lle aporta nada a esa compilación do ano 1963, e no ano 2006 sí que xa se fai un traballo en maior profundidade cando se aproba a Lei do Dereito Civil de Galicia, e aí xa veñen incluídas moitas máis figuras e entidades do Dereito Civil de Galicia, e de algún xeito xa se establece a necesidade de ir mellorando isto no tempo, recoñecendo que estamos tan só ante un punto de partida. En todo caso, no tema que nos estamos tratando, que é a Compañía Familiar Galega, o texto do ano 2006 non introduce apenas cambios respecto ao do ano 1963. O que chama moito a atención en todo este proceso de creación das leis é como vai existindo un enorme conflicto entre aqueles xuristas que creen máis nun dereito único proveniente do poder legislativo e que supón para eles un grande avance xurídico e supón conseguir un ordenamento xurídico pleno, e aqueles outros xuristas que son máis partidarios de cederlle ese poder legislador á sociedade e ir creando unhas leis máis flexibles e máis cercanas a esa sociedade. Non sei ti que opinas de todo isto, si te parece que a compañía familiar pode ter vixencia na actualidade.